Benvidos e benvidas a Cinefilia. Hoxe emitimos dende o sitio máis cinéfilo de Ourense, a sala do Cineclube Padre Feijóo. Hoxe abrimos o programa falando da Unidade, a serie exitosa de Movistar Plus, que ten acento galego. A serie, dirixida por Dani de la Torre e producida por Vaca Films, conta con 6 capítulos. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia con o noso invitado especial de hoxe. Aínda non sabedes quen é, pero podemos xa presentalo. Ignacio Vilar, benvido a Cinefilia. Que tal? Bueno, todas estas máscaras pues, é para protegernos do que uns meses estamos confinados, non? Penso que hai que ir así pola vida ata que isto volva á normalidade. Agora que se está reactivando un pouco a industria, tiñas previsto a estrea da túa nova película, María Soliña, no cine xa. Sí, de feito, sí. E agora vais estrear a película en Verín, no primeiro autocine de Galicia. Exacto. Sí, tiñamos todos os cines pechados para o 15 de maio, pero non só nos cines en Galicia, en Madrid, Barcelona, en todas as grandes cidades de España, non? Que pasa? Que de pronto apareceu este bicho, non? E entón, ante as dificultades, penso que hai que darlle a imaginación e a creatividade. E dixemos, bueno, pero entonces, por que non vamos por toda Galicia, por todos os concellos, o ar libre, que está permitido, guardando as medidas de seguridade? Bueno, pues esta é unha idea que estamos pechando cantidad de concellos, porque é unha actividade que, por fin, despois de tanto tempo, unha película vai se estrenar antes no rural que na cidade, non? Para mí ese concepto tamén me gusta moito. Sí, a verdade é que ti traballas moi ben, a verdade eu xa dixen isto varias veces, a distribución dos teus filmes, consigues chegar sempre a explotar a película en todos os, no rural, nos cines, nos cineclubes, nas plataformas digitais, en todos os sentidos. Sí. E a verdade, enhoraboa, parabéns. Gracias. Bueno, e este concepto me interesa moito porque, ao final, a xente do rural vai asistir antes a estrea universal dunha película, María Soliña, antes que os da cidade, porque na cidade vamos a esperar que abran os cines. Eu penso que vai a tardar tempo. Entón, para min é unha idea de verdad que cando activemos está resultando, porque estamos pechando cantidad de concellos, vamos a chegar a máis de 200 concellos en toda Galicia, e depois xurdiu a idea que para min é a estrela, que é o autocine, non? Eso vai a ser unha experiencia das grandes, Este domingo en Verín. Antes de empezar a falar un pouco máis en profundidade da túa película, imos ver o tráiler e logo xa empezamos, seguimos a nosa conversa. Pois parabéns, Ignacio, a verdade é que teño ganas de estar en Verín xa para ver o teu filme. Fálanos un pouco de como surxiu a idea de facer un filme sobre María Soliña. Bueno, fai 3 anos empecé en este proxecto, e a min toda esa agresividade que houve contra a muller, non? A manada, todo isto, a min afectoume moitísimo, non? Porque é unha impotencia. Entón eu teño a arma que teño para defenderme ao cine, non? E dai surciu a idea, non? Descubrín unha muller do século XVII, María Soliña, de Cangas, que foi atacada tamén polo dragón, non? Neste caso, a Inquisición. Entón unín ese século XVII, muller atacada, co siglo XXI, non?
ese dragón, por desgracia, sigue atacando, non? Utilizo o dragón porque é a festa da coca, que sempre recomendo, que é unha festa cada ano en Redondela, en que os mariñeiros de Redondela matan o dragón. Penso que temos que volver a unirnos os mariñeiros de Redondela para matar ese dragón entre todos, porque ainda siguen violando e atacando as mulleres, non? Que Redondela, a lenda de Redondela é, hai un dragón, fai moitos séculos, que vivía debaixo da illa de San Simón, na ría de Vigo. E unha vez ao ano ia a Redondela e secuestraba a mozas. E as violaba, levaba a súa cova a violar, e as denigraba vilmente. Pero hubo día, os mariñeiros de Redondela rebelanse e matan o dragón. É unha danza alucinante. Recomendo sempre ir a ver esa festa do dragón, que é unha festa de séculos. E entón, dúas mulleres, as penlas, con dúas rapazas de 3-4 anos, bailan e festexan esa morte do dragón. Entón, para min, unir a festa do dragón de Redondela, non? A Inquisición. O sea, ese dragón vai cambiando de face, non de aspecto. Antes era un dragón, no século XIX era a Inquisición, non? E no século XXI, de que se disfraza, non? Entón, bueno, María Soliña ten que ver moito con esa agresión do dragón á muller, non? E fálanos un pouco do reparto de actores, porque hai tamén actores ourensán no equipo, está Fernando González, está Laura Míguez. Laura Míguez como protagonista, é unha das grandes, Adela Malvido, que foi unha das mulleres sabias de Cangas que queimaron a Inquisición no século XVII. Como escolleches os actores? Como foi o traballo, ademais, con eles? Foi un traballo duro, estuve como 4 meses facendo moitas probas, eu sempre fago moitas probas, e de aí saiu o elenco, que son 29 actores e actrices con personaxes importantes, non? Sempre combino nas miñas películas a descubrimentos, por exemplo, a protagonista que fai de María Soliña é unha rapaza que é a primeira película que fai, 22 anos, Grial Montes, e depois a Laura Míguez que xa ten experiencia, que é de Ourense, da cidade, pero despois están grandes coñecidos, Antonio Durán Morris, Santi Prego, que estuvo nominado a un Goya, sí. E depois está Mabel Rivera, que tuvo un Goya, o sea, eu sempre intento actores e actrices que empezan e actores xa consagrados, non? E depois son 29 no reparto, Fernando é un deles, de Ourense, foi un traballo complicado porque son 29 actores e actrices, Foi unha rodaxe complexa, non? Moi complexa, siglo XVII, actualidade, o sea, é unha película que cando o espectador vai a vela parece unha superproducción, non tiñamos ese presuposto de superproducción, pero ao final... Gravastes en diferentes momentos do ano ou no, concentrados en unhas datas precisas? Si, foi agosto, setembro, 2 meses intensos en Cangas, que é María Soliña de Cangas, e Redondela, en que está a Festa do Dragón, non? Esas son as localizacións importantes da película. Outra película que tamén aquí, non só aquí en Ourense, pero le teñen especial cariño os ourensáns é a Esmorga, sen dúbida. Esmorga, sen dúbida. Eso é Ourense puro e duro, E como, tes alguna anécdota da rodaxe que queres compartir cos espectadores de Cinefilia, da rodaxe aquí en Ourense, ou algo que queres contar? Como foi a experiencia en xeral? Bueno, a ver, a experiencia de Esmorga foi dura, porque chovendo 24 horas, porque a Esmorga era fundamental a choiva, e rodar en inverno, rodamos en xaneiro, febreiro, marzo, que Ourense é duro, rodar, é que chovendo os actores mollados todo o día, os equipo, bueno, tú non sabes a cantidade de antibióticos que tuvemos que dar nesa rodaxe. Xunto co aguardente? O aguardente, sí, no, foi unha experiencia impresionante para todos. Que pasa? Que estábamos tan metidos na historia, porque, bueno, Eduardo Blanco Mor ten unha gran novela,
Anécdotas, mira, era cuando rodamos nas Burgas, película de época, nos 60, que había que ademais está moi con grandes asesores que nas Burgas nos anos 60 iban a escaldar os polos, quitarlle as plumas, non? Pero a súa vez deso, película de época, elí as figurantes escaldando os polos nas Burgas, e chovendo, o sea, aparte da choiva, tiñamos que meter os bombeiros máis choiva todavía, non? Os actores, un deles que tiña Sabañós, tiña que quitar as zocas, bueno, ese para min foi unha das secuencias máis complicadas porque tiñamos os bombeiros metendo choiva, que chovía, as señoras quitando as plumas aos polos. Eso foi, a verdad que foi unha das secuencias depois que quedou. A Esmorga tuvo, non sei, ao final penso que estábamos iluminados por Eduardo Blanco Amor e ese Ourense dos anos 60, non? E depois, bueno, tuvemos que reconstruir un estercoleiro que aí dos anos 60, e que ademais eu asesoroume moitísimo nese estercoleiro que había en Ourense neses anos, tiraban unha granxa, tiraba os ovos e salían os poliños, non? Na secuencia sale eso que nos contaban, non? Que está bueno, pois un dos personaxes que está xogando cos poliños e tal. A verdad que foi unha rodaxe moi duro, pero ao final, bueno, foi unha compensa porque en Ourense aguantou, non sei, 6 meses no cine, foi a cantidad de espectadores. Sí, creo que todo o mundo viu a película. Sí, no, depois aguantou en todos os cines máis de 15 semanas. O sea, estrenamos en novembro do 2014, aguantou hasta xaneiro, o sea, superamos a películas norteamericanas e seguiu a Esmorga aí nos cines. Eso foi, eu que estábamos aí protegidos por Eduardo Blanco Amor, non? Pois, entón, moita sorte tamén con María Soliña. Esperamos que vais a repetir o éxito dos teus anteriores filmes. A verdade, moitas gracias por compartir o teu tempo connosco. Gracias a vos. E agora imos repasar as últimas novidades que chegan desde as plataformas digitais. Rodrigo Sorogoyen, Paula Ortiz, Letizia Dolera, Carlos Márquez Marcet e Elena Martín xúntanse nunha miniserie producida por HBO que ten como trasfondo o confinamento. A convivencia forzosa, as relacións a distancia, a nostalgia e o redescubrimento do propio espazo vital son algúns dos temas tratados nesta antoloxía. Gravados cun móvil de última xeración e accesorios básicos, cada curtametraxe transmite un punto de vista diferente sobre o confinamento. Entre todos, sobresale sen dúbida o traballo sensible, poético e reflexivo de Carlos Márquez Marcet, unha adaptación libre de Viaxe ao redor do meu cuarto, de Xavier de Maistre. Rápido a mi alrededor. Sí, como no he visto a nadie llorar, pensaba, no quiero montar un drama ahora. Tú sácalo. Mantener la llama en la oscuridad. No somos de piedra, nacimos de la erosión que transforma el paisaje y mi alma. También. Y así pasan los días que avanzan sin cesar, llevándome a lugares. ¿Quién se iba a imaginar? ¿Quién se iba a imaginar? ¿Quién se iba a imaginar? Attention all passengers. Wilford Industries wishes you good morning. En Netflix xa están disponibles os primeiros capítulos da serie Snowpiercer, Rompenieves, inspirada na película de Bong Joon-ho do 2013 e na novela gráfica de Loeb e Rochette.
A serie, ambientada 7 anos despois dunha nova era glacial, segue os sobrevivientes da humanidade que habitan nun tren en continuo movimento. A serie recupera alguna subtrama da novela gráfica e xa dende os primeiros capítulos parece alexarse das intencións do cineasta surcoreán. Nesta serie, a investigación policíaca parece ter moito máis peso que a loita de clase. This is how we survive. There are those who have. Haberá que agardar a chegada dos restantes capítulos e quizais da segunda temporada para ter claro o camiño que collerá este tren. De momento, esta nova versión de Snowpiercer parece nada máis que un produto de entretenimento, discreto e aceptable. On a planet determined to freeze all life. Today, we take this train. We march to the end. Did he kill himself? Was he killed? There was something happening here that was bigger than just Jeffrey Epstein. Chámase Jeffrey Epstein, asquerosamente rico. Acaba de estrearse en Netflix e é a primeira obra importante de Lisa Bryant como directora. Esta miniserie documental de 4 capítulos xira alrededor de Jeffrey Epstein, un coñecido financiero newyorkino propietario de varias mansións e dunha illa, e que tiña unha enorme influencia social e política, e que acabou condenado por solicitar e incitar a prostitución a menores de idade. O documental, máis que no currículum tramposo de Epstein, céntrase sobre os relatos das víctimas dos abusos e relata moi ben a descomunal rede que construiu para protexerse de cualquier acusación e aludir ás súas responsabilidades. É unha miniserie documental que ten un corte máis ben televisivo que cinematográfico, pero sí, merece a pena ser vista con atención, sobre todo polo material oculto que revela e, en xeral, polo importante traballo de investigación que hubo detrás das cámaras. There are enough survivors that refuse to give up. I want justice. He's dead, but he did not act alone. None of them have been held accountable. Start digging into his life, pulling out this spider web of people. This is the tip of a much bigger iceberg. Take them down. Take everybody down. The monsters are still out there. You took our freedom, now we're going to take yours. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!